Pois aquí estamos, xa en plena Semana Santa, e como din aquí en Ribadeo, máis que Semana Santa parece unha semana náutica pola auga que temos, pero eso parece que os nosos visitantes que veñen aquí a Ribadeo parece non importarlles a xulgar como agora en plena mañá do Xoves Santo está o reclamo, eu penso que dos máis importantes que ten Ribadeo, desde logo que ten o noso país, Galiza, que é esta praia das catedrais, a praia de Augas Santas, como lles chamamos aquí en Ribadeo, e que desde logo podedes ver que agora na Maixa Mar como tantísima xente está chegando a esta maravilla da natureza que sabedes que levamos un tempo con certo debate social para ver que é o que facemos con esta maravilla, se o convertemos nun parque natural ou en todo caso facemos un plan de uso e xestión ou regulamos o acceso para que esta xoia da natureza poida seguir con nós durante moitos anos, que siga sendo unha fonte de turismo e de riqueza para o noso concello, pero que teña tamén unha sustentabilidade que é o que se require nestes momentos. E estas recomendacións que acabamos desde o Concello de poñer na propia entrada da praia, convidando desde logo a disfrutar desta maravilla natural, o que tamén indicamos a prohibición de que non se debe facer o que estades vendo, que é andar por enriba dos illotes e provocando, aparte dun perigo para os propios cidadáns que están por aí enriba, é unha aceleración da degradación da propia praia e constituindo desde logo un perigo que é algo que temos que no futuro entre todas as administracións regular para poder seguir disfrutando dela por moitos anos sin maiores perigos para os usuarios e sin maior perigo para a propia continuidade da praia. Continuando por esta pequeniña, esta mini ruta das catedrais, supoño que hai moita xente que nunca viu un túnel que moitas veces con mareas vivas está perfectamente accesible, con marea morta é difícil, pero que permite facer un atallo e ir desembocar nunha especie de canón. Vámoslo ver axiña. Hai que ter convenientemente unhas pedras postas aquí para non mollarse. E agora, por este túnel, xa se ve, como todo na vida, luz ao final do túnel. Vedes que o que a forza do mar, co tempo, foi construindo e acaba abríndose nun canón aberto, e o que produce, o que provoca, mellor dito, é un atallo dunhas dúcias de metros, pero xa digo que isto en mareas vivas se pode ver con comodidade. E aquí chegamos xa á parte final da praia, e máis para adiante estarían os famosos arcos.